campaña de verán, campaña de reforzo de verán no Camiño a Soa, tamén ao Teniente Coronel da Guardia Civil e a Asociación de Amigos do Camiño de Inverno, que tanto traballaron para que o Camiño de Santiago, que pasa pola nosa comarca, fora recoñecido oficialmente. Este tipo de campañas entendemos por parte do Concello que son fundamentais nun contexto no que estamos a vivir de regresión de dereitos das mulleres e de moita, falábamos agora fai pouco así nos corrillos, non? Da cantidade de casos que se están a dar agora, por exemplo, no noso Concello de agresións a mulleres. Non somos un caso illado, unha cuestión que se está a ver en todas partes, como está sendo, bueno, pues hai un repunte, non? Dos casos de violencia nos preocupa especialmente. Falaba o subdelegado do Goberno da aplicación Alertcops. Estamos ademais aquí neste entorno no que falaba el, no que celebramos distintas actividades importantes do Concello, como son as festas de verán, a Bacofesta, actividades nas que se move moitísima xente e que desde que empezou este mandato no Concello da Rúa levamos informando as mulleres de ferramentas precisamente como estas, non? En todas as actividades que temos de gran afluencia de público, levamos xa anos facendo este traballo, non? De informar as mulleres das ferramentas que teñen, de avisar non só as posibles víctimas, sino a calquera persoa que poda ter poda visualizar algún tipo de agresión da forma ou da gravidade que sexa que poda alertar, e entre outras cuestións informamos desta ferramenta. Nada máis, darlle as gracias, como digo, á subdelegación do Goberno